durante todo ese primeiro tempo, pero creo que no segundo salimos mellor, fomos capaces de igualar o partido, non? Sobre todo de xerar moitas máis situacións de gol, incluso para facer o 2-1. Prácticamente no último minuto de partido, un balón parado nos pongo a situación prácticamente imposible para puntuar, e o terceiro gol creo que é anecdótico porque estábamos volcados, sabendo que daba un minuto, e xa daba un pouco igual, non? Foi unha lástima non poñerse por diante no segundo tempo cando tuvemos as ocasións para o 2-1. Fixestes ese retoque aí no descanso con Cristian e con Carlos. Que che dou Carlos? Porque sí que foi o que máis reactivou todo o ataque, non? Sí, creo que nos dou, ganar moita segunda xogada, non? Un poquinho máis de pausa en campo rival, de reter o balón, de xogar mellor en profundidade para os dous puntas, non? E a partir de aí, pois xerar situacións de peligro. Despois, ademais, tamén o comentabas con Cristian e con Escobar indo do espacio. Non sei se vistes algún dos penaltis que protestaron tanto de Escobar como de Cristian, se pareceron penaltis. Non sei, a mí me queda moi lonxe, pero según o futbolista, o de Boedo é clarísimo, non? Que vai a rematar e que lle golpea no pé, pero eu non nos vexo desde onde estou, non son capaz de adivinar se é penalti ou non. Que opcións ou como está o vestuario agora mesmo xa pensando cara a semana que vende? É difícil, pero sí que vende opcións. Sí, a ver, tamén hoxe era difícil que ganaran todos e nós perdéramos, e se deu, non? Así que agora estamos todos jodidos porque somos un equipo ambicioso, que valoraremos isto cando remate, non? Pero que agora parece que nos está sabendo a pouco, pero eso tamén é bo, non? Porque quere decir que tamén vamos a ir á última xornada a exprimir as opcións que teñamos, da igual as que sean, moitas ou poucas en esta liga, imprevisible saber que resultados se van a dar, así que nós temos que ir a Arousa a gañar e a esperar que, o que hoxe non nos axudou, pois nos axude a fin de semana que ven, esa vai a ser a nosa mentalidade, seguro. Non podemos gañar, non se deron resultados como decías agora, non dependemos de nós, pero houve si un ambiente no que a xente non axudou a empurrar, non? A seguir no partido. A verdade é que vivimos un gran ambiente de fútbol hoxe nas Eiroas, non? Eu creo que a afición tamén reconoceu ao final o equipo todo o esforzo, ainda que ora estas cousas non valgan de moito, repito, co tempo nos daremos conta tamén do que estamos vivindo, do que se mobilizou aquí hoxe, e nin moito menos estamos rendidos, porque este equipo non se vai a rendir hasta o último minuto de Villagarcía, seguro.